Hola, moi boas tardes. Nada, só un minutiño antes de, ademais, xa están ficando roncos, non vai a ser que de tanto soplar non se dé unha baixada de tensión. Pois nada, só decirvos que moitísimas gracias por acompañarnos hoxe aquí, porque para nós é un orgullo podervos mostrar aquí que estamos a mediados do curso, xusto atravesando o Ecuador, pois os progresos dos nosos alumnos, que para nós, como xa dixe moitas veces, son importantísimos pois pola confianza que poñen en nós para transmitirles este caudal de música, de cancións, de cultura en definitiva. Entón, para nós é moi importante que nos otorguen esa confianza e tamén para nós, entón é moi importante que vos deixades os progresos dos vosos fillos, amigos, compañeiros e sei que ides a disfrutar tanto como a nós do seu espectáculo. Moi ben, pois xa paso a presentar estas duas primeiras pezas que van a interpretar, que como vedes é un conxunto de gaita, percusión e rapaces tanto de iniciación como de perfeccionamiento. Empezarán co paso doble da pastoriza e a continuación a pandeirada do naseiro. Pois nada, xa vos deixo con eles.